Hoxe vamos a empezar a falar de electrónica. Vou comezar de cero. Todo o mundo ten uns coñecementos mínimos de electricidade, que sabe que a electricidade son electróns que se van movendo por un cable, e ao pasar por exemplo, unha lámpada, o paso dos electróns por esa lámpada fai que se produza luz. Hoxe vou tratar de explicar un pouco por riba, e para que se me entenda, cal é a diferencia entre electricidade e electrónica e cal é a diferencia entre electrónica analóxica e electrónica digital, ou simplemente electrónica e control programado, que é o que imos facer nos. Ben, a electricidade basease no movimento de electróns a través dun circuito. Normalmente temos un elemento que produce unha diferencia de potencial, unha voltaxe entre dous puntos, que son os xeradores. Poden ser xeradores químicos, poden ser xeradores de moitos tipos. Normalmente a electricidade que nos chega ás casas é corrente alterna, non vamos entrar agora neso, e ao ter esa diferencia de potencial eu podo crear un circuito que leve eses electróns a un actuador. Entón temos un xerador, un actuador. Actuadores hai de moitos tipos, pode ser unha lámpada, pode ser un motor, pode ser unha resistencia que dé a calor. E entón eu podo facer un circuito que leve electricidade desde ese xerador ata o actuador. O único que teño que facer para que funcione ese circuito é deixar pasar a corrente eléctrica, ese movimento de electróns. Ben, entón eu normalmente, cando quero facer funcionar un actuador, teño uns elementos de control, como pode ser un interruptor ou un conmutador, e accionando eses elementos, que simplemente o que fan é pechar ese circuito e deixar circular os electróns, é o que facemos normalmente cando teño un interruptor dese tipo. Eu doulle, e a luz acende, e volvo a darlle, e a luz apaga. O sistema é bastante simple. Cal é a diferencia entre electricidade e electrónica? Por que isto que acabo de facer non ten que ver ca electrónica como tal? Porque na electrónica nós traballamos con información. A información coa que traballamos pode ser de moitos tipos. Pode ser simplemente a cantidade de luminosidade que hai nun sitio. Pode ser información sobre condicións atmosféricas. Pode ser información sobre o tempo. Pode ser información sobre a cantidade de electricidade que chega a un sitio. Hai moitos tipos de información coa que podemos tratar en electrónica. En que consiste ese tratamento desa información que facemos en electrónica? Nós normalmente temos uns sensores que convirten condicións físicas, principalmente, en variacións da corrente eléctrica. Pode ser variación da resistencia de algún elemento, pode ser variación na voltaxe que produce un elemento. Hai moitas formas de facer sensores. Entón, ese elemento, ese sensor, vai producir un sinal. Nós imos tratar ese sinal e imos facer que un circuito actúe en consecuencia. Exemplo, eu se quero que esa luz se acenda non cando eu lle dé un interruptor, senón simplemente cando fai falta, cando a cantidade de luz ambiente é pequena. O único que teño que facer é un circuito como este que está aquí, que ten nada máis que un transistor, dúas resistencias e un sensor de luz. O sensor de luz ambiente, esa resistencia LDR, unha resistencia variable que varía a resistencia, valga a redundancia, que opón o paso da corriente dependendo da cantidade de luz que incide nela. É un circuito moi sinxelo, ten 4 elementos. Estes elementos costan céntimos, realmente. Se eu eses elementos os conecto a un relé fai de interruptor de un circuito máis grande, podo facer que, ao baixar o nivel de luminosidade, se me encenda a luz, e se volve a subir o nivel de luminosidade, a luz apágase. Isto que pode parecer unha tontería, basicamente é o sistema con que encenden os alumeados públicos hoxe en día na maioría dos sitios, ou un sistema similar. Eu ainda lembro cando na miña aldea había unha chave e o da taberna iba ali a darlle todos os días para encender as luces. Ben, este é un circuito, repito, moi sinxelo. Neste caso traballamos con un sensor de luminosidade. Hai moitos tipos de sensores, despois imos ver máis tipos de sensores. E este tipo de circuitos son moi útiles cando tens que facer unha cousa moi concreta. Cando hai que facer, pois eso, a nivel de luminosidade, que se encenda unha luz. Incluso lle podería regular o nivel de luminosidade engadíndolle outro elemento, un só elemento máis, que sería un potenciómetro.
e aí podería regular a que nivel de luminosidade quero que se me acenda a luz. Estes circuitos electrónicos moi sinxelos son moi sinxelos para cuestións un pouco máis elaboradas non nos veñen ben. Hai circuitos máis complexos que se poden facer a base de hardware, nos cales podes unir varios sinais para que che dean unha saída concreta nunhas condicións determinadas. Un exemplo moi claro sería o de un invernadoiro porque, por exemplo, eu podo regar dependendo do nivel de humidade que hai no chan e podo ter un sensor de humidade no chan, pero non se rega de noite, porque de noite as plantas non están producindo, non están facendo a fotosíntese, entón é unha tontería regar porque non perden agua. Entón, eu podo facer un circuito que regue cando ese sensor de humidade detecta que é pouca humidade e hai unha luminosidade suficiente. Eu podría facer un circuito engadíndolle varios elementos, algún transistor máis e algún sensor máis que faga que reguen esas condicións. Incluso se lle podería poñer un tempo determinado engadíndolle algún elemento máis. Pero para facer eso fan falta uns coñecementos de electrónica xa bastante avanzados. A vantaxe que teñen estas cousiñas que teño aquí, este é unha placa de Arduino. O Arduino é un controlador programable que o que fai é ler sensores e facer que actúen diferentes actuadores. A diferencia entre isto e isto son circuitos diferentes. Este é un circuito, este é outro circuito, e que eu aquí podo dicirlle a través dunha programación, a través dun software que faga algo concreto. Por exemplo, eu aquí teño este mismo circuito que teño aquí, tamén o teño aquí. Entón, isto ten un sensor de luminosidade, e eu podo dicirlle a esta tarxeta controladora que me acenda esa luz en caso de que a luminosidade se reduza. Pero por que vou facer eso se o teño aquí e me sale máis sinxelo e máis barato que facer isto? Porque eu neste caso non só lle podo dicir que acenda a luz, sino que lle podo dicir que, por exemplo, acenda a luz e se os niveis de luminosidade volven ser os que teñen que ser, que aguante 10 segundiños por si acaso. E despois apagase outra vez. E se isto non me gusta, eu podo variarlle a programación, agora mesmo teño conectado co ordenador, non ten por que estar conectado para funcionar, sí, para programalo. Eu agora cambiei a programación e agora non quero que estea acendido durante 10 segundos, senón que agora quero que cando pare a luz, acenda e apague varias veces durante un segundo. Entón, cal é a vantaxe desto? A vantaxe desto é a versatilidade. Eu podo conectarlle un senfín de sensores, e podo conectarlle un senfín de actuadores, e podo facer que actúen os actuadores dependendo ou non dependendo do que poñan os sensores. Podo facer que algúns actúen X veces ao día predeterminadas, podo facer que actúen dependendo da humidade do chan, da humidade ambiental, da luminosidade, etcétera, etcétera, etcétera. E iso dame unhas vantaxes moi grandes en canto a controlar un sistema, sen necesitar tanto coñecemento de componentes electrónicos concretos. De feito, apréndese moito de electrónica andando con estes aparatos, simplemente entendendo como é que funcionan os distintos sensores. Sensores hai de moitos tipos. Eu vou vos presentar algúns, por exemplo. Este é un sensor de humidade e temperatura ambiental. Este xa é un sensor bastante exacto. Temos este que é similar, pero este non ten tanta exactitude. Son sensores de humidade e temperatura ambiental. Este é un sensor de humidade do chan. A humidade do chan é moi doada de medir porque a humidade conduce a corrente. Entón podes saber a cantidade de humidade dependendo da cantidade de corrente que pasa entre estes dous bornes. E isto é unha pica que se chanta no chan, entón mide a electricidade que pasa dun lado a outro. Pasa máis electricidade, hai máis humidade, pasa menos electricidade, hai menos humidade. Este é un sensor de chuvia ou de agua, que basicamente é o mismo, como a agua conduce electricidade, ten estas barras que son conductoras e dependendo da cantidade de agua que haxa aquí, vai conducir máis ou menos a electricidade. E xa indo a cousas un pouquiño máis complicadas, este, que é moi habitual velo en robots, pero ten moitas aplicacións tamén en moitos outros ámbitos, é un sensor de distancia por ultrasón. Ten un emisor de ultrasón, ten un detector de ultrasons, entón, dependendo da distancia do obxecto que teña diante, mide ese eco, basicamente como fan os morcegos. Outro que non é un sensor, pero se pode utilizar como tal, é este, que é un potenciómetro, co cal podemos regular nós
algunhas cousas como, por exemplo, pois a cantidade de luz ou outros elementos. Hai sensores do que se vos pode ocurrir, e incluso hai sensores xa un pouco máis caros que poden ser pois sensores de gases concretos que poden medir o nivel de CO2 no aire, o nivel de óxido de nitróxeno. Hai infinidade deles. Ben, e actuadores, tamén temos distintos tipos de actuadores. Os máis habituais son, a parte das luces, guardei os LEDs, pero os LEDs ou esta luz son actuadores moi habituais. Un actuador moi simple que este supoño que máis ou menos o coñeceredes todos, que é un motor. Un motor un pouco máis elaborado é o que ten este aparato. Este é un ventilador dunha fonte de alimentación. Un ventilador dunha fonte de alimentación o que fai realmente é regular a temperatura. Entón tamén o podemos utilizar para regular a temperatura de calquera outro sitio. Dentro dos motores temos uns motores un pouco máis complexos como este. Este é o que se chama un motor paso a paso. Un motor paso a paso é un motor controlado electrónicamente, no cal non ten por que estar xirando seguido, senón que pode controlar o xiro, a cantidade de grados que xira. Podes dicir, xira 3 grados ou xira 27 grados. Son o tipo de motores cos que funcionan as impresoras 3D ou as máquinas CNC, moitas impresoras, fotocopiadoras, etc., etc., que teñen que medir moi ben a cantidade de movimento que teñen os papéis ou os rodelos. Unha cousa similar a esa, máis pequena e menos potente, son estes servomotores. Este ten un mini motor aquí dentro que tamén se controla os grados de movimento de outra forma diferente e non ten tanta potencia como este de antes. Este outro actuador, este tamén o coñecedes, é unha pantalla LCD, o cal podemos utilizar para sacar información. Este actuador é unha electroválvula que nos vai a permitir o paso de agua ou non, dependendo do que lle mande a controladora. Ben, este tipo de aparatos, o ventilador ou algúns motores, non os podemos conectar directamente a esta placa controladora. Por que? Porque isto funciona con 5 voltios, é moi sensible, as subidas e baixadas de voltaxe ou de intensidade poden ser perxudiciais e a intensidade de corrente que saca por estes cables que están aí conectados ten que ser moi pequeniña. Entón, se lle conectamos un aparato que lle exixe demasiada cantidade de corriente, pode acabar queimándose. Por iso, para evitar que pase tanta corrente pola placa controladora, para conectar este tipo de aparatos utilizamos ou ben unha circuitería aparte, que lle fagamos, un amplificador de sinal que nos permita conectar un motor ou algo similar, ou ben utilizamos un aparatiño como este, que son estes que están aquí, que son relés. Estes relés o que fan é conectar dous circuitos diferentes. Temos un circuito que funciona cunha voltaxe moi baixa e funciona como interruptor de un circuito máis grande que pode ser incluso un circuito normal de corrente alterna de 220 voltios como é o da lámpada esa. Por iso eu podo facer iso. Ben, en resumo, imos distinguir entre electricidade, electrónica analóxica e electrónica digital con controladores programables. Por hoxe creo que nada máis. Un saúdo. Adeus.